Xa estamos en outubro. Sabedes que significa isto? Sí, que vai haber a semana dos maiores e das maiores. Anda, e eso, é que nos terán preparado para este ano? Pois eu sei, non? Comenzamos o día 30 con unha andaina e un xantar campestre, para estirar as pernas. E eu seguro que vou ir porque estou en forma. Eu son no campo da festa, intento replicar, mas vexo que non podo, cando me callo comeza a bailar. E despois de camiñar, que máis cousas hai? Pois o día 2 de outubro hai un concurso moi interesante que vai vir unha enfermera e vai falar cousas moi importantes para as mulleres e eso. Anda, pois eu vos vexo a todos tomando puntiños de todo. Pois para algo se vive, amigos, nunca é tarde para aprender. Campo da festa, festa no campo. Xa sabedes que o día 8 de outubro vamos a un viaxe a Lugo. Pois mira, unha viaxe sempre nos ven ben. E a Lugo, imos pasar pola muralla, imos a estar a festa do San Froilán, estupendo. E a que hora será? Creo que ás 8:30. Non hai que madrugar. As sementes xa vexo brotar, comezan a bailar, as nenas vexo xerminar, mais tinto señores non. E o día 11, aquí cena e verbena, eso sí que vai ser festa. E todos a E bailar. todos a bailar, todos a festa. A pasalo ben. A menear o esqueleto. A bailar non hai que me compite.